Imagínense que teñen que escoller entre estas dúas opcións, tentar volver á lancha da que acaban de caer ou nadar ata unha batea. Un mariñeiro do Grove escolleu esta última e iso salvoulle a vida. Estaba a traballar na contorna de Punta Cabreira, preto da Toxa, cando esvarou e foi á auga. Estaba largando as nasas, nun descoido peguei un patenazo e caín pola borda. Intentín alcanzar a embarcación a nado, pero co vento que había e malas corrientes, a embarcación levaba moita deriva. No momento que eu descansaba un pouco para recuperar aire, ela sigue se desplazando, entonces optín por subir a unha batea e poñerme en refuxio. Guillermo recoñece ter vivido momentos de moita angustia e desesperación. É a desesperada, ves que por moitos intento que faz por chegar a él non o das alcanzado, entonces sabes que ou vas para a batea ou te aguantas na auga, e na auga ao vir a noite é un peligro, pode pasar por calquera ben, non chegaban a pasar lanchas, pero no momento pasa unha lancha e de noite non te ven na auga. Entonces é unha situación de desesperación que non sabes que facer nese momento, pero a mellor opción é esa, subir á batea e pedir aí axuda. Esa axuda tardou en chegar case unha hora. Nese tempo, xa enriba da batea, Guillermo estivo a piques de sufrir unha hipotermia. Para entrar en calor, quitou a roupa mollada e mentres frotaba as pernas e os brazos, berrou pedindo socorro. A berros, intentando que me oíran desde onde fose. Dábame igual que fose quen fose, esperar que alguén tuvera un momento que te oíra para algo. Os seus berros foron escoitados por un equipo de seguridade privada da Toxa que chamou o 112. Con todo, o home acabou sendo rescatado poucos minutos despois por outra planadora. Agora recoñece que non lle ten máis medo ao mar, pero si respeto. Ao mar é que te respeto sempre, dá igual que pasara ou que non pasara, o respeto ao mar ten sempre o mismo. Guillermo leva 17 anos indo ao mar. Este é o primeiro contratempo que sofre, por sorte, rematou con final feliz.